Señoras y señores consejeros, miembros y miembros de esta comisión, y señoras miembros del Gobierno, los amos y amas de casas, con secretarias de área, secretarios de área, que los trabajadores y las trabajadoras, 22.000 alcaldes, alcaldesas, concejales y concejalas, estamos decepcionadas. Todos los miembros y miembros, os galegos y as galegas, a los alcaldes y alcaldesas, que nos sentimos frustradas, decepcionadas. Para que todos y todas nos encontremos cómodas. Estamos decepcionadas. Nos encontremos cómodas. Que nos sentimos cómodas. Carmen Santos, moi boa noite. Hola, boa noite. Secretaria Xeral de Podemos en Galicia, un prazer terte por fin aquí en directo no plato de Vía V. Bueno, falábamos desa victoria de Xaquín Fernández Leiceaga no proceso de primarias que os socialistas galegos celebraban o sábado. Dende Podemos, preferíades a Leiceaga ou a Romeu? Bueno, máis alá de que nós non temos nada que preferir, porque eso lle competía aos militantes socialistas, evidentemente unha persoa que non busca tanto a confrontación e que se sae un pouco do discurso máis, con que me desculpe, máis rancio, de estar en contra da renovación política e da nova forma de ver as cousas de cara á cidadanía, creo que é unha boa noticia e en xeral para todos os galegos e galegas que non nos compete máis a nos que pensar que é unha oportunidade de empezar a renovar tamén a política desde outros espacios. Falaba Leiceaga de que contemplan que serán a segunda forza, se deducía do que falaba nas próximas eleccións galegas que van ter lugar en outono. Cal crees ti que vai ser o orden? Vai quedar o PSDG de segunda forza? Bueno, sorpréndeme que sexa tan optimista, tendo en conta que nacerá esa segunda forza en Marea e que vendo ese precedente que parece que en Marea vai ir en subida, que sigan tendo esa ilusión de ser segunda forza. Obviamente vai a depender do proxecto que saia de cada espazo político e que o que teña a posibilidade de ilusionar máis a cidadanía, que no caso das Xerais está claro, pois será o que se decante como forza primeira ou segunda. Pero con que contades vos? Home, nos aspiramos a ser primeira forza. Nos, cando saímos a gañar, non saímos a ser terceiros, nin a ser cuartos, nin a ser segundos. Pero eso dependerá dos votantes. A pregunta é, que recortarías tú se tuveras que recortar o teu presupuesto? Se te viras forzada a gobernar con un 25 menos de presupuesto. Esas dúas preguntas. Que recortarías tú? Esa é a primeira pregunta, ou a segunda. E a primeira é, se son Hollande, Blair e Tsipras de dereitas ou de esquerdas. Son preguntas sinxelas. Eu o que podo decir desas tres dirixentes que comenta, o meu antigo mestre profesor, pois que fixeron políticas, obviamente, uns máis de esquerdas e outros máis de dereitas, e que hai un pouco de contradición nas súas figuras, ainda que os seus partidos estaban vinculados tradicionalmente á esquerda. Uns unha esquerda máis, non me gusta utilizar a palabra extrema, pero que sí que están máis escorados á esquerda e outros que estaban máis ao centro, como pode ser o caso do señor Blair. Agora ben, creo que son as políticas realmente as que fan que un goberno ou un presidente sexa de esquerdas ou de dereitas. E son de esquerdas ou de dereitas? Que? Tsipras, Blair... Home, Tsipras creo que é obvio que de esquerdas, Blair fixo bastante... bastante... as mesmas políticas que fixo aquí o Partido Popular, máis ou menos. Non fixo as mesmas políticas que o Partido exactamente Popular. iguales. Non estou de acordo. Non fixo as mesmas, efectivamente, fixo as mesmas. Moito máis duras que as daqui. Moito máis duras que as daqui. Moitísimo máis duras porque a situación é moito peor. Por iso fixo políticas máis duras, porque teña menos cartos e a situación é peor. A ver, Carmen. Pero vamos a ver. Pero estamos falando dunha situación dun país que estaba absolutamente bloqueado e que él tiña a vocación de facer políticas de esquerda. Claramente, que hubo unha negociación, hubo unha repetición de eleccións, hubo unha serie de cuestións que creo que non deixan lugar a dúbidas de cal era a intención do señor Tsipras. E volvo a repetir, España, España e Grecia, Grecia. Has trabajado en el gabinete de Cristina Garmendia. Sorprende un pouco tamén la cantidad de guiños que ha habido de parte de Marea, Sanova, Marea Atlántica... Pero hai un matiz, eu non traballei nunca para o Partido Socialista, nin
yo no he dicho para eso, he hablado del ministerio. No, eu estaba de persoal funcionario nunha praza dun staff ministerial, que de feito eu, porque aprobei unha promoción interna ao CSIC, que si non houvese aprobado e houvese quedado en Madrid, estaría ahora no goberno con de Guindos. É dicir, eso é un traballo independente de funcionaria. La pregunta que quería hacerte era si o eso sea, que te non hai permite... guiño, non hai guiño ningún. No, si eso te permite conocer un poco también las interioridades del PSOE y sobre todo en cuanto a que hablas de los cambios que tiene que haber dentro del Partido Socialista y de lo que hablabais ahí un poco del resultado del PSDG, que luego supongo que lo abordaremos más en profundidad, ¿qué cambios intuye Podemos que puede haber en un partido donde la victoria corresponde al aparato que sigue liderando Besteiro? No caso de como eu coñecín o Partido Socialista, neste caso no gabinete de Cristina, eu tuve unha moi boa relación con todos os membros dese gabinete, eran persoas moi decentes e moi honestas, que se viveu un momento durísimo no país no 2010, e que, de feito, eles foron os primeiros que lles costou asumir as decisións do seu partido e ningún están agora mesmo militando no Partido Socialista. Non quere decir que teñan ningunha confrontación con eles e que son persoas, eran moi competentes, eu aprendín moito con eles, dende a profesionalidade e non dende a ideoloxía, e teño que dicilo, digo públicamente, que non teño nada que decir malo deles. Dende logo, se eu compartir a ideoloxía e a súa forma de facer política, estaría no Partido Socialista e non me iría á miña casa ao CSIC a seguir traballando de maneira independente como funcionaria, e a miña primeira participación activa dende cero, dende os inicios, foi Podemos e solamente Podemos. Como vas defender o Estatuto de Autonomía, incrementar competencias do país, imagínate, se ao mesmo tempo te atopas con que xestiona o Goberno Central e Podemos, explicándome de outra maneira. Se unha organización reflicte no seu interior como quere que funcione un país, dende logo, atopámonos con unha incongruencia moi importante, que é que ti mesma está reivindicando para Podemos en Galicia unha autonomía como a que ten o Partido Popular, non? E outra pregunta que quero lanzar é, desta volta non daba tempo a facer un partido instrumental. Por que Podemos ter unha relación diferente en Cataluña, en Valencia, e aquí non podíamos ter unha estructura, ou non podíades ter unha estructura de candidatura para as eleccións xerais como en Cataluña ou en Valencia? Bueno, porque Galicia, Galicia, Cataluña, Cataluña, Valencia, Valencia, e que eu sepa non hai partido instrumental, hai coalicións tamén. O sea, pero eles teñen unha configuración que lles permite, non só eso, en Valencia, ademais, teñen un acordo de ir ao Tribunal Constitucional se non consiguen un grupo parlamentario propio, e aquí negouse esa opción no Congreso de Diputados. Son as negociacións das confluencias que teñen esos territorios e que cada un ten as súas... Aquí non o contemplaches. E que aquí a xente de Podemos Galicia tampouco tiña esa reclama dun partido instrumental, entón estábamos de acordo, a xente de Podemos Galicia nas asambleas presenciais e nas reunións que tivemos, estábamos bastante de acordo, non todos, en maioría 100%, pero a gran ampla maioría, de que non hai un desexo dun partido instrumental. Podemos entender que a confluencia... Entón, hai que pelexar tamén as cosas que ti queres pelexar. Eso está claro. Eso quedou moi claro. É obvio, é obvio. Desde logo non vai a ser o que nos digades vos, ni ninguna outra persoa. Non lle vou dicir nada, eu pregunto, non che vou dicir outra cousa. O que Podemos decido está moi ben decidido para Podemos. Para o país non o sei, pero para Podemos está moi ben decido. Bueno, eu creo que está bastante ben decidido para o país tamén. Eu creo que tamén. Cando etiquetades, non, déjame facerte analoxía. Non todas, Cando etiquetades a outros con linguaxe sinxela, plantexando que a única rexeneración, que os demais partidos son todos corruptos, e todo ese plantexamento, que de etiquetas sinxelas, que de marketing poden funcionar, estades tamén caíndo nunha tipo de linguaxe que non é xusto cando ao final permite plantexar pois que o plantexamento de Podemos é o que quere Maduro ou o que quere Venezuela ou Irán. É dicir, isto en definitiva que eu non entro e non comparto ese tipo de simplismos, pero creo que Podemos agora está no reto de deixar de ser simplemente o zapato enriba da mesa e de plantexar alternativas de goberno. E no teu discurso eu escoitaba moitas cousas que sonaban a socialdemocracia, outras a esquerda, isto choca con esa idea de que non hai dereita nin esquerdas e que estamos na idea de rexenerar o sistema. Eu creo que non é unha cuestión persoal túa, sino que creo que é tamén de un proxecto político que ten que coller tempo e dar solucións, e que ese falta esa solución. Carmen, intercambio de etiquetas, por unha parte. A ver, eu xa expliquei antes que eu non considero que todas as persoas que están no Partido Socialista sexan castas e sexan corruptos. Eu creo que todos sabemos de quen se trata e o problema é que as organizacións sexan capaces de eliminar a esas figuras das súas formacións ou non. E no momento que pasen Podemos, nos teremos que aplicar o conto igualmente. Por agora nós non temos imputados. Esa é a cuestión. El único partido que tiene a un político condenado gobernando es Podemos. Ah, sí. Rita Maestre, en Madrid, está condenada. Bueno, por corrupción.
Pero, No. a ver, ¿en qué No, quedamos? é que O sea, non vamos a caer xa en Claro, cousas hombre, que non no, teñen pero- nada que ver. No, É pero que es non que teñen la imputación, absolutamente sí, nada que pero es ver. que la imputación, Nin el por parámetro que tú- prevaricación, nin por cuando corrupción, nin alguien- por tráfico de cuando alguien está influencias, imputado, nin por por ejemplo- cousas deste tipo que son as que ao final a xente lle molestan. Que está claro que nós somos unha organización xoven, que estamos, ademais, temos unha grande virtude e tamén temos unha grande atranco para contestar outras preguntas con respecto ás outras formacións que teñen xa unha historia previa, teñen unha financiación, sí, pero Gonzalo, que estaba etcétera. dicindo é que repartides etiquetas Sí. con certa facilidade e tedes a pel moi fina cando alguén vos aplica vos etiquetas. No, Teño a sensación de que a eu cousa creo que isto iba non é unha por aí. cuestión de etiquetas, eu creo que non etiquetei a ninguén, eu simplemente Non falei fala de de ti cuestións como Carmen concretas. Santos, fala de Podemos. Eu creo que cada persoa de Podemos ten que responder un pouco polas etiquetas ou non etiquetas que atribúe. Eu creo que non etiquetei a ninguén, eu falei de políticas e de comportamentos de organizacións ou de persoas. Ya tenemos nombre. Unidos Podemos. Un placer compartir proyecto con Pablo Iglesias. Unidas lograremos cambiar el país. Bueno, pues ya lo están viendo hombres que utilizan el genérico en femenino, algo que se está colando en la actualidad política. Con la llegada de nuevas formaciones al panorama político, como decía, estamos empezando a escuchar formas diferentes de utilizar el lenguaje que hoy queremos traer a este programa. A ver si se trata de una cuestión de oportunismo político o no, o es una intención, una vocación de conseguir erradicar el sexismo y el machismo que todavía está presente en nuestro idioma como reflejo que es de la sociedad en la que vivimos. Eso se que dizan medidas cosméticas que plantexaba Pilar, un certo oportunismo, digamos, político? Ben, pode habelo, pero a min xa o feito de que se nomee pareceme importante. É dicir, levamos séculos falando en masculino, como é normal, posto que a sociedade patriarcal, entón non vai ser para unhas cousas e para outras. A lingua está feita polos homes e para os homes. E as mulleres estuveron fora dos lugares onde se decide as cousas, entre elas a lingua, dentro dos ámbitos domésticos e, por suposto, pois non existíamos. Entón, claro, sai unha señora dicindo membras e hai un escándalo, pero claro, é que antes non había membras, pero agora hainas. É dicir, na medida en que as mulleres nos incorporamos ao mundo público, tamén a lingua se debe incorporar. Eso por unha parte. E por outra parte, a min, o feito de utilizar o femenino xenérico e outros aspectos de que podemos falar, pois pareceme fundamental, porque aí, a ver, unha nena que está no colexio e que lle chaman todo o día en masculino e que din todos e os nenos e os alumnos e non se ve representada, eso a inferioriza. Por lo tanto, estas cousas para min están ben. Milagros, se visibiliza un problema, medidas cosméticas, en que punto estás? Eu creo que o problema existe. Hai un problema no uso, sobre todo no uso da lingua. Creo que non se debe forzar o sistema. Se hai que facer algún tipo de arreglo, debería iniciarse o camiño por o uso. Neste senso, eu creo que non hai que reducir o sexismo ao que pode ser o que chamamos masculino e femenino, que, por outra parte, masculino e femenino son categorías que teñen que ver ca gramática, que teñen que ver con concordancias, e non tanto alusións ao mundo referencial, aunque moitas veces o masculino leve a varón e o femenino leve a femia. ¡Off the record! Ave María Purísima, sin pecado concebida, hemos venido a confesarnos. Llevamos un año con Martiño Noriega y demás alcaldes en los ayuntamientos y ya no aguantamos más. Hay que decirlo. Ahí va. De todo lo que nos cuentan, no entendemos ni media palabra. Tampoco hay que dramatizarlo. Que nosotros para nosotros mismos decimos, a ver, estamos hablando de política y tal, pero después lo que realmente parece es que estamos hablando con los del servicio técnico del calentador. Hola, buenas noches. Hola, buenas noches. Mira, que me levanté esta mañana y no tenía agua caliente y me sale en el calentador un piloto rojo encendido. ¿Eso de qué puede ser? O sea, se hacen dos circuitos. Ah, los circuitos. ¿Y eso que es un fallo así normal, no? Nos procesos. Os procesos, ya. Mire, que eu de informática non entendo moito. E isto, que hago? Un reseteado. Vale, lo típico, ¿no? Oye, pues muchas gracias y muy majo además, ¿eh? Un placer. Ven,
Porque ni Microsoft, ni Apple, ni la NASA. El gran procesador del siglo XXI está en el Pazo de Raxoi, como bien nos advertía Domingo Sampedro. Sobre todo coa palabra proceso. Invitaría a Lois Balado a que faga unha boa recopilación das veces que dixo Martiño Noriega a palabra proceso. Mira, dicho y hecho, agárrense que marea. E o proceso sigue evolucionando. Que proceso ven? Eu creo que o proceso nos procesos, en ese proceso. Temos que ser conscientes de todo ese proceso. O proceso neste proceso acabas desnaturalizando o proceso. O proceso ten que ter participación real a favor do proceso. Con o proceso a favor do proceso. O propio proceso, porque o proceso no sentido positivo. Que eu estou excluído do proceso? O proceso, a totalidade do proceso. O proceso, é que este é un proceso moi complexo. O proceso. Ese é o proceso, porque este proceso, canto o tema do proceso. Pero eu estou excluído dese proceso. Falo do proceso, o proceso é imparable. 30 veces en poco más de hora y media, lo que nos ha animado a crear por fin el primer diccionario Martiño Noriegués galego, galego Martiño Noriegués. Primeiro, a Martiño Noriega non lle responden. Martiño Noriega... Teño un moi bo retorno. 2. Martiño Noriega non vive. El... Tiven que facer un esforzo vital. 3. Martiño Noriega non dubida. El... Teño unha sensación dual moitas veces, non? 4. A Martiño Noriega ninguén lle leva a contraria, senón que... É certo que existiron moitas resistencias na cidade. 5. No Martiño Noriegués non existe o verbo enrollarse, nin tampouco saírse pola tanxente, senón que un tende a... De diluirse nas decisións transversais. 6. Martiño Noriega non fai as cousas a pachas, senón que... Ten que facelo de maneira coparticipada. E, por tanto, 7. Martiño Noriega non comparte piso. Porque é un espazo compartido, vital. 8. A Martiño Noriega non lle poñen a caer dun burro, senón que... Porque sí é certo que ás veces a oposición guioniza un discurso que non é coincidente logo cos espacios de diálogo. 9. Martiño Noriega non vai dar unha volta polo parque. El camiña... A través dun pulmón verde. E, por suposto, 10. As cousas non están aquí nin alá, senón que... Están nun espacio... Bueno, esperamos de verdade. Telos axudado. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Old Building. Off the record! Orozco tamén deu ese paso atrás para que non quedara en maus do Partido Popular a cidade de Lugo, para que a cidade de Lugo tuvera a oportunidade de seguir avanzando, de seguir crecendo, de seguir pensando en esas políticas sociales que tanto tempo esforzos económicos e esforzos persoais ya dedicou, co cual, é dicir, esa non é unha cuestión de forzar, sino porque Orozco, e nós o dixemos ao compañeiro Pepe, é dicir, vamos a estar contigo na decisión que tomes. Unha das opcións tamén podría ser irse para a oposición, pero o feito de irnos para a oposición significaba deixar o goberno en maus do Partido Popular, co cual o compañeiro Orozco dixo que baixo ningún concepto. De todas formas, tivo bastante sorte, se se mira despois co paso do tempo, porque probablemente é dos concellos con minoría en Galicia que ten máis facilidade coa oposición. Foi o primeiro concello dos segmentados en aprobar o presuposto. Lugo Novo, sobre todo co seu líder Santiago Fernández Rocha, dá unha sensación de persona bastante dialogante, bastante con ganas de gobernar máis que de dinamitar. Incluso os rapaces do bloque, que son xente nova, moi nova, recén chegada, non son moi combativos tampouco con vostede. Parece que é fácil chegar a determinados acordos. Ve unha perspectiva de 4 anos de goberno en tranquilidade ou incluso aínda ten quizá posibilidades de facer un pequeno goberno de coalición? Eu nunca neguei a posibilidade dese goberno de coalición e nunca cerramos a porta, todo o contrario, nos mantuvemos, porque unha vez que fun investida alcaldesa, seguimos coas negociacións para conformar un goberno máis amplio, que nos dera máis estabilidade e que nos dera máis capacidade de poder estar na gestión e nos pequenos detalles do día a día. Co cual, como nós nunca cerramos esa porta, evidentemente siga aberta, non descartamos tampouco poder seguir avanzando. Creo que o feito de que puidéramos aprobar 17 ordenanzas fiscales como aprobamos no ano 2015 xa, ou aprobar
aprobar este orzamento pois demostra que estamos na liña do diálogo, de buscar consensos, de buscar acordos, e creo que, ademais, en este caso, de dereito de recoñecelo, temos unha... con eses dous socios, con Lugo Novo e co BNG? Pero non é cuestión só de ter dous socios. Nosotros nos sentamos a falar coas 5 forzas políticas. Con algúns é máis fácil chegar a acordos que con outros por propios acordos programáticos ou por programas máis similares. Pero nos sentamos con todas as forzas políticas, non só con Lugo Novo e BNG, sino tamén con Ciudadanos e con ACE e co propio Partido Popular, ainda que, bueno, despois da primeira reunión xa rompimos negociacións, pero nos sentamos e nos volveremos a sentar. Todo aquilo que sexa importante e bon para a cidade e requira de diálogo, nós non vamos a negar a posibilidade de chegar a acuerdos con ninguén. Ten máis talante que Orozco aínda, fíjate. Bueno, isto o vistí, domingos. A ver, cando escoita iso de que os gobernos das mareas son unha calamidade e vendo que ademais os representantes desas mareas, que entendo eu que o equivalente Lugo Novo na cidade, parece que, bueno, é co grupo que mellor se entende, ás veces incluso mellor que co propio BNG, que é distinta a Marea de Lugo ou é distinta a xente en Lugo ou aquelo nin é Marea? A ver, porque calamidade non dá impresión de que teñas a mesma percepción, non? Non, é dicir, eu creo que é cuestión de vontade e de ter unha oposición crítica, pero constructiva. E creo que é loable tamén reconocerlle o feito de que temos, de forma genérica, unha oposición que é crítica, que cando algo non lles gusta ou non comparten o critican e con dureza, pero que si hai que intentar chegar a posicionamentos comunes para aprobar algo, como poden ser os propios orzamentos, as ordenanzas ou calquer iniciativa que sexa boa para a cidade. Creo que teñen esa visión amplia, e a apertura amplia de miras que permite que todo aquilo que sexa bon para a cidade se permita seguir traballando en elo, co cual tampouco é certo que teño máis conocimiento da gestión das mareas, entendidas como tal, é dicir, Lugo Novo é unha formación tamén que en principio concurreu baixo as siglas de Lugo Novo e que en primer término non concurría coas mareas, agora parece que confluyen xa coas mareas, pero non sei se isto é diferenciador ou non, que tampouco me preocupei, é dicir, a mí o que me preocupa é saber quen é o meu interlocutor e sentarme con el para poder chegar a acuerdo. Pero hai 700 funcionarios, me parece, non? Alrededor de 700 funcionarios no Concello de Lugo. Parece bastante personal. Dá a sensación de que moitas veces habría que reordenalo. Non sei se un ano, despois da chegada, é tempo suficiente para reordenar eso, pero cando se fala co común do cidadán, é verdad que é unha frase común, sobran funcionarios, e, bueno, sempre hai esa acusación de que hai demasiado funcionariado, pero 700 personas nun concello como o de Lugo parecen suficientes. E logo, eu creo que esa segunda excusa de todo o mundo ten medo a mover algo nun papel, eu creo que hai que ilo deixando de lado, porque en Lugo xa se fixo habitual, era noticia e daba vergoña que fose unha xuíza a intervenir uns papeles ou levar unhas caixas, pero agora xa se fixo semanal, casi é a rutina semanal e non pasa nada, non? O sea, porque entre unha xuíza ou uns funcionarios no departamento se leven algo, eu creo que xa ten que ser normal, e os funcionarios teñen que decir, pois o que teñen que decir é informar o que teñen que informar, non? Sería discutible, porque a nadie lle gusta estar copando un titular por esas noticias, e menos unha persona que non se dedica a ser persoeiro público, non? Se dedica a función pública, pero non ser persoeiro público. E segundo, ten un coste económico tamén, e que ao final ao mellor faz contas e dices, bueno, estuve traballando casi todo o ano para pagar ao procurador e ao abogado. Entonces a xente non se quere ver implicada en ningún proceso. E hai medo. Isto é unha realidade. Nos guste ou non nos guste. É unha situación que estamos vivindo na nosa cidade. E creo que, bueno, pues tratar así con frivolidade este asunto me parece delicado, porque incluso decir, a veces, pues, cando se producen, porque a veces se producen situacións complejas, que hai que tomar unha decisión, e todo o mundo sabemos que a veces a interpretación legislativa pode ser arbitraria, de feito, en moitos casos hai jurisprudencia sempre para ambos lados, co cual ese medo a tomar unha decisión por acabar no juzgado, xa non só pola parte expositiva pública de que te vexas señalado, sino tamén hai esa parte económica que despois ir a un juzgado non é pedir unha mañá de traballo. A min hai algo que me chama a atención, que está cambiando algo, non? E vou a falar xa de cuestións máis políticas, se quere incluso de vida orgánica, non? Que pasa no socialismo de Lugo, que sempre foi unha piña, dicían que era casi como a piña aquela de Coalición Galega, o socialismo de Lugo sempre unido, e ora vemos a un tal Pepe Blanco polas Rozas nun lado,
a Orozco tamén nese mismo lado, tamén con Méndez Romeu, a Lara Méndez, Darío, Besteiro, que non se sabe se está mecendo a cuna, se está nas sombras ou onde está. Que pasa? Está, digamos, o que era esa piña rompeu en varios cachos, porque eso sí que pode ter certa trascendencia para o futuro político do partido tamén en toda a provincia, non? Pregúntolle. Eu creo que non, eu creo que o que está pasando realmente é que ese novo escenario político, ese novo marco político nos afecta a todos, o Partido Socialista tamén. Entonces estamos en unha etapa de transición, pero como sociedade, e os partidos políticos non somos alleos, pero estamos vendo en todos os partidos políticos, incluso na oposición que temos nos no Concello, tamén se están adaptando a esta nova situación. É dicir, para o Partido Popular, que leva 16 anos sendo oposición no Concello de Lugo, tamén é unha etapa de adaptarse a esta nova situación, a este novo escenario político. É dicir, un partido que ademais ten tamén unha división interna manifesta, co cual eu creo que o que estamos en ese período de adaptación. Dito isto, o partido na provincia de Lugo é o partido máis unificado de toda a comunidade autónoma e creo que se visualizou e se visualiza. Xa foi moito máis. Deixa un momentiño, porque efectivamente a visita de Lara Méndez coincide con todo ese proceso que está vivindo. La pregunta esencial es, ¿necesitamos ese tipo de tribunal? ¿Podemos creer realmente que los tribunales europeos y norteamericanos no recogen suficientemente el interés y el derecho de las empresas? ¿Podemos pensar que los derechos internacional no lo aplican? Que los derechos de propiedad no están suficientemente enfatizados dentro de la legislación de los países europeos y norteamericanos? Porque el argumento fundamental para el ISDS es que puede haber países con marcos institucionales débiles, corruptos, etcétera, etcétera, que puedan actuar de ese modo corrupto en contra del interés de las empresas. Lo hemos visto en el pasado. La Comisión Europea cree que eso sucede en Estados Unidos y en Europa, que nuestros tribunales son especialmente sesgados en contra de los intereses, perdona, no terminé, son especialmente sesgados en contra de los intereses de las empresas europeas y sobre todo de las empresas multinacionales, que son las que tienen dinero para recurrir a este tipo de casos. Tú dices que algunos de ellos son unas excepciones. La excepción, si la norma lo permite, puede convertirse en la regla. Y hemos visto cómo en el caso de Egipto, Veolia demanda al gobierno de Egipto por una subida del salario mínimo es un abuso, interprofesional de $30, lo cual quiere decir que la normativa laboral egipcia queda supeditada a los tratados de libre comercio. Pero es un abuso que no se va a permitir seguimos con hablando esto. de excepciones, pero yo de verdad y te digo también que 2/3 de los casos lo pierden las multinacionales, también hay que decirlo. En cualquier caso, a mí de verdad que para que sean excepciones me parece que hay muchísimos ejemplos de muchos países que están siendo sometidos, muchísimos ejemplos. Suiza por evitar la entrada masiva de capitales especulativos durante la crisis, Alemania y Reino Unido por implementar programas de estabilización financiera que beneficiaban a sus instituciones nacionales, Irlanda por legislar para proteger del colapso a los bancos nacionales. Todos estos países tienen conflictos con multinacionales, quiero decir. Todos los casos son diferentes. Alemania, yo soy alemán, perdón, Veolia, una empresa sueca, demanda a Alemania y eso demuestra que también hay entre países europeos y esos tampoco van a desaparecer. Con el TTIP, yo lo que insisto es que mejoramos el sistema con el TTIP y hay una docena de países europeos que tienen bilaterales ya con Estados Unidos que tienen ese sistema de primera generación. Si no hacemos el TTIP, y es un tema de solidaridad europea también, les mejoramos su sistema existente. Eso como paréntesis. Pero Veolia, Alemania. A ver, allí se decide una empresa sueca que invierte en energía nuclear muchos miles de millones y 2 años después el gobierno alemán, con todo su derecho, decide salir del nuclear. Eso es perfecto y eso va a ser permitido y, por supuesto, eso no se cuestiona. No se cuestiona. Lo que pasa es que la multinacional dice, yo quiero el lucro cesante que me lo pague. A ver, si tú haces miles de millones de inversiones en un país y 2 años después te dicen, pues tus inversiones al trasto, ¿qué haces? Te doy un ejemplo simplemente, que no es del todo comparable, pero un poco sí. Un pensionista español que ha invertido en placas solares en su tejado y el legislador español cambia la ley, pues ahí le defendemos al pensionista que recupere esa inversión y sus ahorros que ha metido en las placas solares. Yo creo que es parecido. Bueno, pero entonces, lo que suele suceder, estarás de acuerdo conmigo, en que al final la gran multinacional tiene capacidad para que eso se resuelva y cobre el lucro cesante o la indemnización correspondiente, y podríamos poner 1000 ejemplos de pymes, de particulares, a los que se les cambia el marco normativo de un día para otro y tienen que adaptarse a la nueva situación. Bueno, pero siempre se puede adaptar, pero tú puedes decir, oye, yo he invertido ahí miles de millones y 2 años después me cambias las leyes. Eso es legítimo, creo.
como es legítimo para ese pensionista que pone sus placas solares en el tejado. Lo que no es bueno, y son las delimitaciones que queremos hacer, es expropiar a alguien. Ahí creo que sí que necesitamos una indemnización, o discriminar. Y una cosa más, si tú hoy dices, pues nos fiamos del sistema americano de tribunales y mañana queremos negociar, o hace 3 años hemos negociado con Vietnam, y ahí igual el tema es diferente, y ahí nos dicen muchos de la sociedad civil y de las empresas que el sistema jurídico allí no es de tanto fiar, pues es muy difícil hoy hacer cosas con unos y con otros quererlo. Hay que tener un poco de coherencia también, ¿no?, en el marco internacional. Planteaba Gonzalo, ahora Sí, te sí, sí. sigo, pero por repreguntar lo que él te decía, ¿desconfían las grandes multinacionales de los tribunales de los Estados europeos? No, lo que pasa es, como he explicado, hay muchos casos también que son técnicos y que hay que entender donde no se puede aplicar esa ley internacional. Eso por un lado. Y por otro lado, también es mucho más rápido el sistema de tribunal de arbitraje y no se demora tanto en el tiempo, y eso favorece tanto al Estado, que tiene seguridad jurídica, como a la empresa. Y insisto, 2/3 están perdidos, y los casos de abuso, esos claros que lamentamos y que no permitimos con acuerdos europeos, porque lo ponemos negro sobre blanco, que el derecho a legislar no se toca, ahí hay salvaguardas. ¿Quién elegiría los jueces de ese tribunal? 5 serían elegidos por los europeos, 5 por los americanos y 5 conjuntamente de otros países terceros. Entonces, ¿eso qué te da? Transparencia total, porque tienes 15 nombres en un papel. Eso funciona como el Tribunal Criminal de La Haya. ¿Cuestionamos ese tribunal? No. Tiene jueces, como este va a tenerlo, tiene deliberaciones públicas. Off the record. Bienvenidos a la ciudad de Lara. No de Lara, sino de Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, esa ciudad que aúna también tradición y modernidad, con sus grandes símbolos conocidos en toda Galicia, España y parte del extranjero, su muralla, su catedral, el Garañón, y además de todo esto te puedes coger el coche y en media hora disfrutar de todo el encanto natural del resto de la provincia. Si lo hacen, verán ustedes vaquiñas, cochos e incluso, si tienen suerte, algún carneiro salvaje huido del redil socialista. Para eles, Manolo Martínez non se vai mover desta Diputación en 4 anos. La Diputación de Lugo, grandes jornadas de gloria nos ha dado. De hecho, las cafeterías aledañas son las nuevas gasolineras de Guitiriz. Si ustedes tienen la paciencia suficiente y siempre quisieron protagonizar una serie de investigación policial tipo The Wire, saquen sus objetivos y tal vez tengan suerte. Pero volviendo a la ciudad de las murallas y a su alcaldesa, ya casi no recordamos de qué forma tan fugaz llegó a la alcaldía, que decía el exalcalde... ¡Epa! Contrólese, señor Orozco. A ver, estábamos en que decía el exalcalde. ¿A qué me han votado ustedes? Y al final, dio igual. A él, por lo menos, porque Lara Méndez llegó rápido, muy rápido, tras la cita con las urnas, porque ella es así, de llegar rápido. Basta mirar las cosas que cuenta en Twitter. Se mueve un lado y a otro, lo intenta por fuera. Vamos, vamos, vamos. Magia de nuevo en la pista. Y en el carreón que te estás marcando ya. Y en esto de la política ya se mueve como pez en el agua, presumiendo de Lugo. Y a lo Pablo Iglesias, además. Aunque en el asunto regalos conviene llevar el tema un poco preparado por si hay repregunta. Pero sin duda, uno de sus momentos estelares fue aquel día que salió del despacho. Buenos días. Una manada de chinos apareció. Había que lidiar y la pregunta es cómo empezar una rueda de prensa de este tipo. Es un placer recibir al pueblo hermano de China. Ay, chinos, lucenses, vamos, primos hermanos. No se sabía quién estaba más descolocado. Al jefe chino le susurraban cosas al oído. No fuese a ser que Lara, con su mandarín fluido, fuese a descubrir qué decían. Pero la cosa ya empezó a ir rodada cuando, con una emotiva carta, los chinos tocaron nuestro corazoncito. El querido alcaldesa Lara Méndez López. Hola. Y tras el hola que hace, la misiva continuaba. Aunque estamos muy lejos, pero somos dos ciudades hermanadas, tenemos bastante común. La alcaldesa asentía, recordando todo lo que tiene en común con los chinos, y llegó el momento de los regalos. Esta vez no fue la Divina Comedia, sino un CD-ROM.
como se nota que os chinos non dan subvencións. Se le veía emocionadísimo al chino jefe, que parecía decir... Y con otro regalo, made in China, que tampoco es que fuese ninguna preciosidad, acabó una nueva jornada de éxitos para la alcaldesa de Lugo. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record.